Historia dunha muller emigrante galega. Chámome Silvia Díaz Pérez. Nacín na Coruña, no campo da leña. Os 8 días foronme a buscar meus avós. Trouxéronme para unha aldea de Curtis chamado Budeus. Estuve con eles hasta aos 8 anos. Fixen a primeira comunión con eles. Despois viñeronme a buscar meus pais. Tiña unha pequena sastrería. Éramos 4 persoas cosendo. Aos 18 anos caseime. En aquel tempo non vían ben que se casara unha rapaza tan xoven, pero non fixen caso e marcheime á aventura a buscar traballo a Francia. Fume imposible porque estaba en folga. Fume a Barcelona a encontrar traballo nunha fábrica de sustillos, onde tiña que traballar 12 horas para que me chegara para pagar a fonda e comer. Os 6 meses marcheime para Alemania. Non entendía nada de alemán. Foi horrible, pero a necesidade obligoume a seguir para diante. Traballei nunha fábrica de prata. E ao falar un pouco máis de alemán, unha muller alemana levoume a traballar a un hospital. Alí traballei hasta retornar de volta á miña patria. Teño un fillo e unha filla. A retornar puxen unha granxa de porcos e despois unha ferretería. Así foi a miña vida. Algúns dos meus quedaron polo camiño. Non poideron retornar á nosa Galicia querida. Fixen as bodas de plata. Estes son os meus pais e estes son os meus sogros. E este é o meu home. Nacín en 1946 en Vilar en Sal, Cabrui, concello de Cesuras. A miña nai estaba solteira. O meu pai estaba cumprindo o servicio militar en Canarias e tiña 3 anos cando casaron. E viñeron a vivir a Curtis. Aos 17 anos caseime e tiven 4 fillos. Desgraciadamente, a miña vida foi moi dura, pero o peor acontecemento ocorreu un día tan sinalado como é o día de fin de ano, de 1990, que non sabía o que o destino me tiña guardado. Como todas as familias, cenamos e comemos as uvas. Despois a miña filla máis pequena saiu a celebrar o comezo do novo ano. O día seguinte, ás 10 da mañá, se me levantei coa mala noticia de que a miña filla había tido un accidente de coche. Xa me deron a fatal noticia de que non había sobrevivido. Eu estaba que non podía máis. Imagínense como pode estar unha nai nese momento. Non hai palabras que describan a dor que eu tiña. Xa non quedan lágrimas. Pasaron días, pasaron noites, pasaron meses e pasaron os anos e te sintes impotente porque ante a morte non podes facer nada. A dor e a desesperación métete nun pozo tan fondo que non dá saído. Ás veces pola noite, como non podo dormir, estou esperando vela entrar pola porta ca luz apagada para non facer ruído. Penso que se aparecera abrazaríame a ela e marcharía con ela para sempre. Os pais non deben enterrar nunca os fillos. Agora estou retirada e pouco a pouco vou saindo adiante. Vou de excursión, vou a pintura,
as manualidades, ao balneario, a informática. Tamén teño unha amiga moi especial, como a irmá que nunca tuve, e quero-lle moito. A miña felicidade son os meus tres netos, que me dan ganas de vivir. Pero este é un homenaxe que eu lle quero facer á miña filla Isabel. E quero que todo o mundo saiba que eras todo o corazón unha persoa moi boa, moi humana. Isa, nunca te olvidarei. Thank you.